Benvidos a todos e a todas ao mundo das emocións. Se aínda non nos coñecedes, somos as emocións principais que podedes chegar a experimentar: a tristeza, alegría, rabia, noxo e medo. Acompañádenos nesta aventura para descubrir como vos podedes sentir en cada momento, cando aparezamos nas vosas vidas. Ola amigos, eu son Alegría e estou aquí para facer que todo sexa máis divertido e feliz. Estou presente cando algo vos sucede, como cando xogades cos amigos ou cando recibides un abrazo. Cando sintades alegría, compartidea cos demais, sorride e agradecedelle o voso corpo por ese momento tan bonito. Agora que xa nos coñecemos un pouco máis, imos ensinarvos o noso mundo e mostrarvos que podedes facer con cada emoción que sintades. Este é o noso mundo, o lugar onde vivimos. Comezaremos por coñecer a miña amiga Tristeza, que non adoita estar moi animada para falar cos demais, pero seguro que ten algo importante que compartir convosco. Ola, eu son Tristeza. Sei que non sempre é agradable terme cerca, pero son importante porque vos axudo a expresar o que vos doe. Se algo non vos gusta ou vos fai sentir mal, é bo dicilo. Se sentides tristeza, buscade a un adulto ou a un amigo para contarlles como vos sentides. Chorar ás veces axuda a sentirse mellor. Ei, eu son Rabia e aparezco cando algo non é xusto ou cando algo vos molesta moito. Aínda que podo parecer moi intensa, estou aquí para ensinarvos a defender os vosos sentimentos. Se sentides rabia, tentade respirar fondo e contar ata 5. Logo podedes falar do que vos enfada sen gritar nin pegar. Ola, eu son Noxo. Estou aquí para protexervos de cousas que poden ser malas para vos, como cheiros extraños ou comidas que non vos gustan. Pero tamén vos axudo a dicir que algo non vos parece correcto. Cando sintades noxo, explicádelle aos demais o que vos incomoda. E recordade que cada persoa ten gustos diferentes. Iso está ben. Boas, eu son Medo e estou aquí para protexervos. Estou presente cando algo parece perigoso ou descoñecido, como un lugar escuro ou un ruido forte. Se sentides medo, buscade un lugar seguro e pedide axuda a alguén de confianza. Lembrade, está ben ter medo, porque axuda a coidarnos. Vedes, todos somos importantes. Aprended a escoitarnos porque estamos aquí para axudarvos. Sempre estamos con vos, así que non teñades medo de sentirnos.